Boa tarde, de novo, señores deputados e deputadas, señor presidente. Nós imos apoiar esta iniciativa do BNG e queríamos un pouco lembrar o que dixo o conselleiro Conde no pasado pleno. Vostedes fan política da minería, opóñense á minería por motivos políticos. Según vostedes, o partido imputado non ten motivacións políticas e a súa política é Galicia o ben dos galegos e galegas. Efectivamente, digan o que digan, a súa motivación claro que é política, e as motivacións das decisións que se toman aquí sempre son políticas e baseadas en distintos criterios. Pódense basear en informes de expertos, na legislación que a miúdo se inspira en diversas ideoloxías ou intereses, outras veces en criterios medioambientais e que veñen da Unión Europea, e iso se traduce en políticas de defensa ou ataque do territorio, do futuro do noso país e dos galegos e galegas en función de cales son os verdadeiros intereses e prioridades dos distintos grupos desta Cámara. Política para que se cumpran as leis se as actividades mineiras son compatibles ca conservación do medio ambiente e o desenvolvemento socioeconómico do territorio. Este é un claro exemplo. Se é interese a das empresas afíns ao partido imputado e que comparten un modelo de antepoñer o beneficio aos cartos ao medio ambiente e aos sectores produtivos e cidadáns directamente afectados, ou a interese dos grupos que creemos nas empresas e industrias que respeten o noso medio natural, non danen aos nosos traballadores e traballadoras, como neste caso do sector do mar, e en concreto os que se adican ao marisqueo nas xa moi danados bancos do Ulla. Nós non estamos en contra das industrias e do emprego, ao revés, pero sí que exiximos industrias e empresas que respeten o medio ambiente, cumplan a legislación neste eido e que non danen a cidadanía, senón que teñan un xeito de explotación responsable e social ca cidadanía de Galicia. Na política mineira extractiva hai que valorar con moita precisión e certeza as externalidades negativas que se van a producir, para ver se compensan as aportacións positivas ao territorio, ao emprego e á economía das zonas afectadas. Tendo claro que se as externalidades negativas e os riscos para o medio ambiente son inasumibles, independentemente das posibles repercusións positivas, hai que rexeitar de plano estas explotacións, e iso non é facer política partidista, é defender o país e a súa sostibilidade no futuro, é defender o medio natural aos traballadores e traballadoras afectadas e, repetimos, a cidadanía en xeral. É o caso da mina de Touro o Pino. Os riscos potenciais que de maneira indefinida penderán como unha espada de Damocles sobre os concellos afectados, a Conca do Ulla e a Ría de Arousa, son inasumibles, polo que a explotación é inviable e por iso imos apoiar a iniciativa do BNG. Ante esta situación, efectivamente, hai que facer política para cambiar as consecuencias nefastas das políticas do partido imputado. Ante todo, isto na pasada Comisión Sexta, tal e como me comentaron os compañeiros Pancho Casal e Juan Merlo comparte tamén comigo a Comisión Oitava de Pesca e Marisqueo, o señor Tahoces acusounos de estar en contra da libre implantación. Saiulle, polo que me comentan os meus compañeiros, eu estou de acordo no que realmente pensan, que se estamos en contra da barra libre das empresas foráneas que se levan os beneficios, se deixan poucos empregos, destrozan o medio natural galego, e miren, se non o creen, poden mirar as estadísticas de multilocalización empresarial. Así que, de novo, falla o método Feijóo de construir relatos e premisas falsas con datos verdadeiros e demostra que minten. Xa o asunto en concreto en relación a esta PNL, vemos que os sondeos e prospeccións mineiras que realiza a empresa Sociedade Cobre San Rafael SL nos concellos de O Touro e O Pino, constátase que hai unha ausencia dun estudo hidrolóxico e xeotécnico que permite identificar claramente as fontes, cauces, cursos da auga existentes na área de realización das labores mineiras, e a ausencia de autorización de augas de Galiza. O conselleiro Conde dixo no anterior pleno que non era necesaria, cousa bastante sorprendente. Gustaríanos saber que opina a señora Quintana, unha muller de ciencia. En vista de todo isto, creemos que é obvio que a señora Quintana e os señores e señoras do goberno do partido imputado, xunto con vostedes, deputados e deputadas, pois deben tomar unha decisión. Se se sitúan do lado do negocio das empresas insolidarias e irresponsables que só teñen como obxecto depredar por cartos e beneficios empresariais, como neste caso a costa do medio natural e mariño, e se van antepoñer estes intereses económicos, ideolóxicos e políticos á preservación do medio natural galego,
e que o van antepoñer aos traballadores e traballadoras dos sectores produtivos que viven dos bancos da Ulla, directa e indirectamente, polo tanto, a maioría social dos galegos e galegas. Que se poñan de acordo os dous conselleiros, tanto a señora Quintana como o señor Conde, en que van defender e sexan coherentes. Nos pedimos de que se poñan do lado de Galicia, desta maltratada terra entre as súas decisións políticas, verquidos nas rías, Prestís, Lumes, etcétera, e que se poñan do lado dos traballadores e traballadoras do sector do mar e da cidadanía de Galicia, que bastante maltratada está polas decisións baseadas en intereses políticos e ideolóxicos do Grupo Popular. Moitas gracias, señora Santos. Ten a palabra